Boa noite a todas as persoas que tivestes a ben vir a este acto da Marea de Vigo alrededor da toponimia da nosa cidade. Como sabedes, a toponimia en Galicia é un dos territorios con maior densidade toponímica tanto do Estado español, da península, como de Europa. Tres motivos, fundamentalmente tres causas, justifican esta densidade. Por un lado, a dispersión poboacional, todos sabedes, a dispersión en Galicia é algo que ainda que o rural vaya menos, ainda existe. O minifundismo, por tanto, cada anaco de terra leva o seu nome, e despois a propia orografía do país, as montañas, os vales, as rías, ríos, relatos, regueiros e todo o que dá a propia natureza. Por tanto, isto constituen os tres, digamos, tres causas fundamentais ou máis importantes da cuestión da densidade da toponimia en Galicia. Por outro lado, a toponimia é unha manifestación lingüística da relación que ten unha comunidade con unha cultura propia co seu contorno, a súa contorna e a súa xeografía. É dicir, a maneira en como se relaciona esa comunidade dentro da súa propia cultura por lugar que o rodea. Neste sentido, é importante comprender que a toponimia é unha expresión popular, é dicir, é a propia xente a que foi determinando cales son os nomes, ainda que logo viñeron casos de modificación ou de sustitución por decretos rexios. Neste sentido, unhas persoas, Gonzalo Navaza, que nos acompaña aquí, acaba de publicar un artigo sobre a orixe literaria do topónimo da Coruña, que sería un dos casos de sustitución do antigo Faro, como se chamaba a Coruña, a actual a Coruña. Pero bueno, hai varios, la García, hai varios lugares que teñen sustitución. O normal é que os topónimos sean expresión da relación que mantén unha comunidade, unha cultura propia, coa súa contorna. Neste sentido, tamén temos que entender que estas creacións, por tanto, teñen un valor histórico, trasládanse de xeración en xeración, na medida en que funcionan como elementos de cohesión social. Que un lugar teña determinado nome e que ese nome pase de xeración en xeración, acaba creando unha cohesión e, a vez, un fundamento identitario para os membros desa comunidade. Hai topónimos que teñen máis de 2000 anos e manténense vivos e pasaron de xeración en xeración fundamentalmente a través da transmisión oral da fala. Entón, son verdadeiros monumentos históricos o que temos aquí e que a vez ofrecen unha información non somente histórica, sino tamén lingüística, poden ofrecela arqueolóxica, poden ofrecela antropolóxica. Por tanto, a idea da toponimia non únicamente como saber a orixe científica, o significado do topónimo, sino que pode engadir unha cantidad de información que fundamentan ou certifican a importancia do estudo da toponimia. Castelao, que teña esta capacidade de reducir ou de resumir nunha frase ideas bastante potentes ou densas, afirmaba que era mellor tirar por pórtico da gloria antes que matar o idioma de Galicia, o galego. O mesmo pasa coa toponimia. Insisto, son creacións populares transmitidas de xeración en xeración ao longo dos anos que engaden cohesión social, engaden identidade, engaden información arqueolóxica, antropolóxica. Por tanto, a súa protección é unha responsabilidade nosa como veciñanza e da administración pública pola súa materia legislativa. A idea da toponimia tamén en Galicia engádeselle a parte de, podemos incluso, a
súa propia orixe popular. Para algunhas persoas pode ser considerado pouco prestixioso, ou determinados nomes de lugares non son considerados, como se decir, como nomes potentes, nomes que engadan prestixio, que expresen algo importante, porque se ligan ideas a determinados conceptos de atraso, de tópicos, de respecto á lingua, do galego, da propia cultura de Galicia, etc. Neste sentido, Gonzalo, que é un dos nosos xefes da onomástica en Galicia, membro da Comisión de Toponimia xa do ano 84, bueno, os primeiros que se constituíron, digamos, son unhas referencias non solamente de Galicia, sino a nivel europeo no campo da onomástica. Pois el ten unha anécdota que poderá contar se lle parece ben sobre esta cuestión dos complexos cando na Universidade de Vigo se fixo unha recolleita sobre un traballo de campo sobre os topónimos da universidade para cando quixeran darlle nome ás rúas da propio campus do Cubi, máis posible. Entón había xente máis letrada no ámbito científico que pensaba que unha facultade non podría decir Facultade de Telecomunicacións Rúa da Forcadela ou Rúa... Porto de Bois era o topónimo que non gustaba, era Porto de Bois. Porto de Bois. Preferían chamarle Rúa Galileo, Rúa Max Planck. Bueno, nomes máis científicos. Todo por unha desconsideración sobre o que trato de presentar, sobre o que é a toponimia, o valor social da toponimia, o valor cultural, o valor identitario. Por tanto, cando se fala da desconsideración dos tópicos dos presuizos sobre a lingua galega, esta é un exemplo rotundo de persoas que se lle supón un nivel intelectual como profesores de universidade, se lle supón, insisto, alto, pero está visto que non, por menos na miña opinión, con respecto á cultura de Galicia. Non me enredo máis, simplemente era para facer unha presentación da valoración da toponimia. Van falar a continuación Marga, como sabedes, é unhas concelleiras da Marea de Vigo, fará unha exposición xeral sobre o traballo que se ten feito no campo da onomástica, da toponimia en particular, no Concello de Vigo. Despois, a continuación, xa fala Gonzalo Navaza, creo que son unhas figuras máis, que non quero sacar chascores, pero vamos, eu creo que das figuras con máis sabiduría no campo da onomástica nada, gracias. Que este tema iba a chamar a tanta xente. Nós, desde o grupo institucional da Marea de Vigo, sabedes que temos varios grupos, nacional, feminismo, varios grupos. Desde o institucional, que formamos os concelleiros, e outra xente que tamén participa, decidimos facer este encontro con especialistas sobre a toponimia de cidade, neste caso con Gonzalo Navaza, porque encontrámonos en dúas ocasións, desde que estamos no Concello, que tivemos que votar se poñían nomes de persoas a dúas rúas en concreto. Nun momento foi a Vanessa Laxe, unha policía que foi asesinada hai un par de anos, e quixeron lle poñer o nome dunha rúa, e noutro momento foi a Carlos Oroza. Cando foi o de Vanessa Laxe, nos votamos, abstivémonos, porque o informe de normalización lingüística do Concello veu en contra de poñerlle un nome dunha persoa a unha rúa, e no caso de Carlos Oroza votamos a favor, creo, porque non la meteron así un pouco de brada. Pensamos que era unha placa e resulta que ao final, cando nos damos conta, era unha rúa. Pero agora xa está. De todos os xeitos, o noso criterio é sempre respetar o informe de normalización lingüística e
pensamos que é importante protexer e estudar a toponimia dos lugares, que é unha forma moi efectiva de mostrar a historia das poboacións e coñecer deste xeito un pouco mellor onde vivimos, os lugares onde vivimos. A Lei de Normalización Lingüística do 15 de xulio de 1983, no seu artigo 10, di que os topónimos de Galicia terán como única forma oficial a galega e que corresponde á Xunta de Galicia a determinación dos nomes dos municipios, dos territorios, dos núcleos de poboación, das vías de comunicación interurbanas e dos topónimos de Galicia. O nome das vías urbanas será determinado polo Concello correspondente. Entón, vou relatar un pouco, así moito por riba, porque quero que fale sobre todo, sobre o que se fixo no Concello de Vigo con respecto a este tema, desde que se empezou o primeiro estudo, que foi lá polo ano 2002, gobernaba naquel momento o Castrillo, co PSOE tamén, pero bueno, era o alcalde o Benegán, e nesta altura asinouse un convenio entre o Concello e o Servicio de Información do Territorio de Galicia, o SITGA, onde o Concello encargábase de poner o dinheiro e o SITGA, digamos, de realizar o traballo de recollida de topónimos nos lugares, nas parroquias, da elaboración dos mapas e da achega do proxecto tamén nas parroquias logo. Por parte do Concello participaba o Servicio de Normalización Lingüística e o Servicio de Estatística e a Concellería de Urbanismo. Marta, se en algún momento digo algo que non está de acordo, corríxenos, por favor. Cando chegou ao Concello o Goberno do PP, todo isto parouse, non se fixo máis ao respecto, pero a Xunta de Galicia segueu recollendo a toponimia polos concellos, chegando á conclusión de que en Vigo xa se paraba porque parece ser que estaba todo feito, xa estaba todo concluído, non había nada máis que facer. Cousa que non era certa, porque non hai que ser moi especialistas no tema para ver que en Vigo, en fin, hai muitísimo traballo para facer aí. Logo, polo 2008, no ano 2008, mediante un acordo marco entre a Universidade e o Concello, para poder seguir traballando, comézase coa elaboración e coa publicación dos libros, de algún destes libros que teño aquí, o de Colla e o de Lavadores, que foron feitos por Iván Sestai coa colaboración. Aparte desta colección, fora de colección hai o de Sallans, porque ainda non se establece a colección de maneira que a parroquia de Sallans tamén ten publicado o seu estudo, pero aí non está o concello. Non na colección. Aí non está o concello. Eso foi este Instituto de Estudios Milloranos e cartos de Sallans. Bueno, máis tarde desto, do de Colla e o de Lavadores, que están aquí, poderos ver se queredes, logo. Máis tarde, Lorena Carrasco, tamén en colaboración con Gonzalo, elabora a toponimia de Beade, sempre con colaboración veciñal. Alá, polo 2011, entre os concellos de Ourense, Pontevedra, Vigo, Redondela e o Instituto de Estudios Miñoráns, o IEM, e tamén a Universidade de Vigo, organízase un curso de información cartográfica, xeografía humana e traballo de campo. Máis tarde, xa no 2013, asinouse un protocolo de colaboración con Cabral, Candeán, Comesaña, Zamansa e Benviribe e tamén con Valadares. O que pasa é que pasou con Valadares. A antiga comunidade de Montes non aceptou porlle Valadares, o que antes se chamaba Valladares, e acordouse non seguir traballando con eles. Ainda que sí, seguiu colaborando, a Asociación Veciñal de Valadares sí seguiu colaborando coa recollida de topónimos. Continuouse coa colección con Iván Sestai e elaborouse a toponimia de Sárdoma e engadiuse un novo supervisor que foi Quique Costas. Os supervisores deste traballo foron ata o de agora, ata o Palacios, Quique Costas e Gonzalo Navaza, non si? Xente do departamento, Sí. Xente do departamento Bueno, de Filoloxía. revisaron, digamos, os traballos que os demais fixeron. Agora están proxectados para 2017 para 2018 recoller e publicar a toponimia de Matamá, de Candeán, de Comesaña, de Cabral e de Benviribe. A partir do 17. Sí, entre o 17 e o 18. A Asociación de Veciños de Navia e da Miñoca están pedindo que fagan traballos de investigación de toponimia para estas zonas. Hai que dicir tamén que está recollida a hidronimia por Iván Sestai, a hidronimia de Vigo,
e que se está recollendo a talasonimia por Lois Vilar. Cando estea recollida faremos outro acto que vai a ser estupendo. Garantizo, porque o Lois Vilar é un espectáculo en sí mesmo. Tamén dicir que se presentou un proxecto á universidade, a Fala do Mar, pero que aínda non se recebeu resposta. Estáse recuperando os nomes propios das praias, como sabedes, en Samil están xa zonas onde antes era todo Samil, agora é a Trazada, Pomo Gato, varios nomes que se están recollendo, que se están xa poñendo, que están ali. E o que vou pensar que, sobre eso habría que rotular un pouco mellor, porque a xente sigue chamando Samil, pero bueno. Estáse organizando rutas, obradoiros, xogos, algo que tivo un moitísimo éxito foi un libro infantil, Os bolechas tamén queres saber de toponimia, creo que foi un exitazo ese libro. E, non sei se me queda por aí alguna cousa máis, logo, eles que estiveron máis no lío, pois podemos achegar alguna cousa máis. Todo isto, por certo, é sempre coa colaboración e coa insistencia de Marta Souto, que a temos aquí, que é a técnica de normalización lingüística do Concello de Vigo, e que vai pelexando coas concelleiras que lle van tocando, vai sacando cousas adiante, ainda salvando os arrancos e os reportes que o señor Caballero cada ano nos fai para aquí para a normalización lingüística. E xa vos deixo, non vos conto nada máis, agora xa Gonzalo vai a seguir coa intervención. Moitas gracias. Agradecido tamén e sorprendido pola concurrencia. Efectivamente vou falar de toponimia, pero antes de entrar en Farín vou falar dos topónimos das parroquias de Vigo e estas cosas, pero antes uns comentarios de carácter xeral sobre cousas que xa comentou Marga e tamén Xurxo acerca do carácter patrimonial da toponimia, porque non todo o mundo é consciente de que un topónimo é un elemento do patrimonio, é un monumento histórico. Se hai 100 anos a xente non tiña percepción de que debe ser respetado o patrimonio material, os restos dun muiño, os restos de... Hoxe en día, pois, máis ou menos a xente xa sabe que é unha barbaridade botar abaixo unha ponte antiga, que é unha barbaridade desfacer os muros dunha igrexa románica ou calquera cosa. En cambio, este patrimonio chamado patrimonio inmaterial, ou intangible, de outras linguas, non é tan fácil de que a xente teña a convicción de que é patrimonio que debe ser respetado, pero é patrimonio igual que outro, é máis, xa comentou o Xurxo e Marga tamén, os nomes dos lugares son, por decirlo así, o depósito que vai quedando da relación da xente co seu lugar ao longo dos séculos e dos milenios das veces, porque conservamos topónimos que teñen miles de anos. É un elemento cultural que debe ser conservado. Esta moda da toponimia que chaman conmemorativa e honorífica, de dedicarlle rúas a persoas en concreto, etc. Primeiro, é unha cousa que empezou a facerse na Francia napoleónica, no século XIX, imponiéndolle as rúas de París os nomes das victorias do exército francés en outros lugares. Este tipo de suplantación dos topónimos tradicionais por eses nomes conmemorativos, honoríficos, e ás veces nomes con un significado ideolóxico, de persoas que é conveniente venerar e cosas así, pois empezou a extenderse e con moita frecuencia. As autoridades municipais, pois o primeiro que pensan cando abren unha rúa é a ver a quen se lle dedica ou a ver que nome se lle impón, nin se preocupan de saber que nome tiña ese lugar. O lugar tiña que ter un nome previamente, todos os lugares teñen nome previamente. Hai un organismo dependente da ONU, un grupo de expertos de Nacións Unidas para os nomes geográficos, unha delegación da ONU, pero que emite recomendacións e informes que son asumidos pola UNESCO, de maneira que en cuestión de patrimonio
onomástico, a UNESCO segue as directrices deste organismo, onde desaconsellan, levan décadas desaconsellando abertamente esta chamada toponimia conmemorativa e honorífica, poñerlle nomes de persoas as rúas ou poñerlle nomes de... porque tamén condena a chamada toponimia de repertorio, que é, nunha urbanización, todo nomes de árbores ou todo nomes de cidades europeas ou... E non sempre hai... A primeira experiencia que eu tive de como o poder municipal unha cousa máis. É unha fortuna para Galicia que nas transferencias autonómicas se lle atribuíse ao goberno galego e non aos concellos a competencia en materia de toponimia, de núcleos de poboación. É unha excepción que ten Galicia, no resto das comunidades autónomas a competencia en materia de toponimia é municipal, por pura sorte, porque no momento en que se fixeron as transferencias no inicio da autonomía, o funcionario, non sei de que ministerio era, pero o funcionario de Madrid, que era un galego, que foi enviado a poñer en marcha o que logo foi a Secretaría Xeral Técnica da Consellería de Presidencia, que a que lle competían estas cosas de toponimia, era unha persoa sensibilizada co valor patrimonial da toponimia e dixo, isto non podemos deixalo máis de concellos. Estamos falando que finais dos anos 70, inicios do 81, había concellos con topónimos, iba a decir, había concellos con topónimos problemáticos. Había concellos con topónimos normais con alcaldes problemáticos que non querían que se tocase, bueno, todo o mundo coñece o caso de Pepe Castro con Pontería, se quería puente, áreas, sí, o alcalde de Ribeira empeñado en poñer con V Ribeira, sendo unha palabra do léxico común, ese tipo de cousas. Por sorte, xa digo, cando se fixeron transferencias, a toponimia dos núcleos de poboación centralizouse na Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia, porque tampouco ten opinión, porque non teñen opinión acerca desta cuestión, crearon unha comisión de toponimias, e a comisión de toponimia emite informes que non son vinculantes, pero non son vinculantes porque, por exemplo, se alguén sabe despois, o nome do Concello da Caniza, digo así, Caniza, oficialmente ainda é a Cañiza. Temos documentación e grabacións actuais de traballo de campo, non tanto na vila como nas parroquias dos arredores, está perfectamente viva ainda a forma que a documentación escrita nos testemunhaba que estaba viva nos anos 30, vivísima. Pero o alcalde en concreto non quería tocar e iso está ainda aí paralizado, é dicir, o informe da comisión emitiuse, pero o Consello da Xunta non actuou de momento. Entón, a cousa así está un pouco hai unhas semanas atrás, non sei se alguén lembra, houve un globo sonda da prensa acerca do nome de Santa Trega, do Trega, na Guarda, e outras advocacións religiosas referidas a esta santa en Galicia teñen como nome Tegra, que está la Tegra. Pero nesta zona tudense é moi habitual que o R metatice pase a sílaba anterior e aí a forma vocal era Trega. Cando se publicou o nomenclator de Galicia no ano 2003, a xente da Guarda enviou documentación da propia Cofraría do Monte, que teñen documentación desde hai 300 anos, era incontestable a forma co R pasado a primeira sílaba. A Xunta emitiu o informe, corrixiu o topónimo, e non sei por que despiste, pero tamén do executivo, non dos especialistas en toponimia, pois eso non se incorporou ao nomenclator, e de repente os da Guarda descubriron que oficialmente ainda lles figuraba o nome coa grafía anómala, pero vamos, foi un problema administrativo. Quería comentar este asunto, que a competencia en materia toponímica dos núcleos de poboación e dos grandes adiantes xeográficos, chamanlle así, é da Xunta. De maneira que a competencia municipal afecta únicamente a chamada toponimia intraurbana, as bazas públicas, as vías, este tipo de cousas. Antes comentaba que outras comunidades, por exemplo, os topónimos cataláns, pois máis ou menos todos recuperaron a forma catalana, os que estaban detrupados ou castelanizados, pero no sitio de Barcelona hai unha localidade que se chama La Igualada, parece que empataron ali un partido. Tiene que ser la aigua, é un composto de aigua, é agua,
lada, que é o participio do verbo en latín, era o participio do verbo fero, que significa trasladar ou comunicar. Entón era o mesmo que a nosa agolada, as nosas agoladas. Pero aí non poden uniformalo porque o municipio correspondente tanto lle ten, entón non hai unha... É dicir, que a revisión da toponimia que se fixo en Galicia para os núcleos de poboación fixose dun modo máis sistemático que en ningún outro lugar, pero tamén porque estaba deturpadísima. Isto calquera sabe que... pero xa non falo de Coruxo, de Panxón ou da busca de... que había formas na toponimia, formas escritas, que só existían nos papéis, eran o nome oficial, ninguén usaba eses nomes, era unha rareza que figuraba no papel, non se correspondían para nada porque tamén había casos extremos, todo o mundo coñece o caso das Pobras, por exemplo, que estaba tan consolidada a forma castellana Puebla que foi realmente problemático recuperarlo. Bueno, todo isto viña con todas as competencias, xa non sei se me extrañei, pero volvo a estas recomendacións deste grupo de expertos, que son recomendacións, xa digo, asumidas pola UNESCO no tratamento da toponimia. Antes falaba con Marta, porque outros problemas que pode haber por parte dos políticos municipais para respetar a toponimia urbana, primeiro, que con moita frecuencia todos os topónimos urbanos están consolidados, os núcleos, desde hai décadas, con toponimia conmemorativa e honorífica. Son raros os casos, pero tamén os hai, onde a xente continúa utilizando unha forma popular, aínda que oficialmente a rúa teña o topónimo conmemorativo. Comentaba eu antes a Marta que ahora en Italia está desenvolvéndose un movimento de recuperación da toponimia tradicional urbana, é dicir, das rúas, e curiosamente utilizan un sistema que lle chaman toledano, porque o modelo é o utilizado pola cidade de Toledo cando pretendeu ser recoñecida como Patrimonio da Humanidade por parte da UNESCO, que foi eliminar toda a toponimia conmemorativa do casco, da que tiñan información que se sabía cal era o topónimo antigo, e para non ferir sensibilidades, así di o texto do asunto, a persoa que se dedicaba na rúa figura debaixo como unha especie de dedicatoria, de maneira que na placa, onde antes era calle de Severo Ochoa, agora é calle del Barco, que é como se chamaba na época medieval, por aí, e debaixo pon letras máis pequenas dedicadas a Severo Ochoa, de maneira que non afecta, é dicir, a dedicatoria queda igual, o homenaxeado continúa homenaxeado, pero non se lle entrega o patrimonio así, porque tal como dixo Xurxo comentando aquela cousa da catedral, é que moitas veces cando se dedica unha rúa a unha persoa é como dicirlle, ala, aí vai na tua honra, bom, bom, zan, bombazo, e elimínase unha espadana románica, porque moitas veces é así, é dicir, destrúo o patrimonio na tua honra. Isto é propio de países civilizados. Pero xa digo, os nomes das rúas moitas veces están tan consolidados, outras veces é tan difícil chegar a saber cal era o nome tradicional e antigo que en moitos casos esas cosas son irreversibles. Hai cidades onde houve mellor sensibilidade, tal vez pola propia concepción histórica da cidade. En Santiago é escandaloso, ou chama a atención, vendo nun mapa, o tratamento nomástico das rúas do Casco Vello e do chamado ensanche. Unha vez que trouxéramos aquí a un especialista en estas cosas, un membro deste grupo de expertos de Nacións Unidas para os Nomes Geográficos, comentar que nunca antes estivera en Santiago, vendo un plano da cidade, xa dixo, esta é a parte histórica, non era un plano destes que dibuixan ou, tampouco se sabía ben, pola forma das rúas, menos rectas e tal, un pode ter, esta é a parte histórica, ou non, pero mirando os nomes das rúas, dixo, esta debe ser a zona histórica, chamaba a Rúa da Calderería, a Rúa de non sei que, e esta toda con nomes, Alférez Provisional, General Pardiña, non sei que, esta é el producto de la especulación de las últimas décadas, toda a razón do mundo tiene, tal caso. Porque con moita frecuencia, cando se crea unha nova realidade urbana, unha nova rúa, unha nova praza sobre el medio rural, tende a haber un comportamento de chulería ou de arrogancia do medio urbano, pensando que un medio rural carece de historia, que son lugares sin pasado, abro unha rúa e a ver como lle chamo,
ni se preocupan de saber como se chamaba, e o rural ten a mesma historia que ten o urbano ou máis, porque todos os topónimos están documentados, que isto é o que nos interesa para o estudo da historia. Borrar os topónimos é borrar a referencia real do que nos ofrece a documentación histórica. Isto creo que pode entenderse independentemente do valor patrimonial e de outros valores. Bueno, comentaba esta cousa das rúas porque os máis pesimistas, da xente que se ocupa da onomástica, pensaba que era absolutamente irreversible toda esa toponimia. Aparte que sempre son problemáticas, muitas veces a toponimia conmemorativa acéptase nunha época, 20 anos despois, o mellor xa non gusta que se dedicase a tal. A mí, cada vez que vexo a Morillo na estatua da Praza de Independencia, que non sei que me dá, porque foron poñer a Morillo un traidor, un personaxe así. Bueno, imos entrar en Fariña. Antes de entrar en Fariña vou comentar unha cousa acerca das parroquias. O nome de Vigo é ben coñecido. Vigo é unha palabra de orixe latina, vicus, que en realidade é unha fila de casas, porque ás veces eu teño visto por aí vicus aldea. En realidade son as casas contiguas, unhas casas mesmo no campo, cando empezaban a ter un mínimo aire de aspecto urbano, porque estaban alineadas ou como que fora, constituían un vicus. Seguramente é un topónimo da época romana, porque a partir dos suevos non hai constancia de que continuase utilizándose ese sustantivo na península, así como en Italia continuou en Italia moitos lugares chamados Vico de non sei que, Vico de non sei canto, que é a mesma palabra. Vic en Cataluña é a mesma palabra tamén. En realidade Vicus é unha fila de casas. Daí vega a palabra viquinos, veciño. Veciño é o que vive na mesma fila de casas que outro. É dicir que, facendo un chiste, os auténticos veciños dunha cidade son os veciños desta cidade. Os outros non o son por esa broma. Hai, creo que son 14 localidades chamadas Vigo en Galicia, non sei se isto tamén é coñecido, hai unha máis importante, pero hai outras pequeniñas. A mellor alguén ten noticia polo camión ese que se meteu aí cerca de Padrón na Picaraña, hai unha aldeiña, meteuse un camión de non sei cantas toneladas que viña a outro Vigo, naturalmente, logo non o damos xa nin para diante nin para atrás. Vigo non é problemático. Onde estaba Vigo? Cal era o foco original? Xa comentei que probablemente romano, a arqueoloxía confirma que había poboación romana. Posiblemente Vigo era a parte, correspondía a parte elevada sobre o Berbés e o sitio próximo á Colexiata, porque a Igrexa de Santiago de Vigo é posterior, a propia advocación de Santiago xa nos sitúa con posterioridade ao ano 1000. O feito de que sexa Santiago, a advocación de Santiago de Vigo, é un indicio de que se produciu nesa época en que se produce a emerxencia de Compostela e absorbe, por decirlo así, o territorio tudense que previamente pertencera a Braga. Supoño que, sabedes, estamos na Galicia bracarense, na Galequia bracarense, e non na alumense. Entón, eses topónimos que se chaman Santiago, creo que Benbrive tamén é Santiago, moitos deses topónimos que teñen como advocación religiosa Santiago coinciden con esa época da expansión compostelá, por decirlo así. É como compensación da absorción do territorio de Tui, estendéronse polo norte, no norte de Galicia, a advocación religiosa dedicada a San Paio, que, por decirlo así, San Paio é o santo tudense por excelencia. De maneira que houve unha especie de intercambio de santos que teñen que ver con unha época concreta. Bueno, das outras parroquias que fomos mencionar, vou empezar por o de Valadares, porque xa vexo que é problemática. Nós mesmos, na Comisión de Toponimia, recibimos o inicio da Comisión de Toponimia, unha comisión, viña o párroco tamén, que como se oficializara esa forma de Valadares, non sei se é sabido, hai tamén outro Valadares na Estrada, logo hai a comarca de Valadares aquí no norte de Portugal, é unha palabra derivada de bala, de balado, castelán Valladares, en galego Valadares, non hai outro. Ora, o problema co nome da parroquia. Se alguén coñece, os que non o coñezan poden descargar en internet,
a descripción de la ría de Vigo, de la ciudad y ría, é que non sei exactamente como é o título, a historia de Vigo de Nicolás Taboada Leal, ese médico do século XIX, un herói contra a Alvarío, Vigo, etc., un personaxe, un liberal destacado do século XIX. Cando fala da parroquia, el non se preocupa demasiado da cuestión dos topónimos, que fala da historia, podese descargar esta Taboada Leal Vigo en internet e poder descargar, é un libro que se publicou creo que en 1846 ou 1841, poderlo descargar. Cando fala da parroquia de Valadares, el chamalle Valladares, el non ten preocupación por o topónimo, chamalle Valladares, pero dice, los vecinos se empeñan ou algo así, porque a él parece que é unha rareza que teñen os vecinos, en llamarle Valadares. ¿Cuándo? Cuando ya se llamaba Valladares en la Edad Media. El ya se llamaba Valladares en la Edad Media porque a toda a documentación medieval escrito con douselas. Tamén cando veu esa comisión co párroco a negociar con a comisión de toponimia, porque dictaminamos Valadares, feían documentación desa antiga, Valadares con douseles, un deles era moi bo porque na mesma liña onde aparecía Valadares aparecía Portela tamén con douseles, non sei que era outra, eran douseles latinizantes que hai que ler como un L só, o problema é non como estaba escrito o texto, senón como había que ler. Pero o que é sorprendente é que a xente de Valadares que tratou Taboada Leal, el, sin preocupación lingüística, deulle a impresión de que decían mal o topónimo. Pero tantos machacaron con que o dicían mal que agora os netos revólvense contra quen lles quere dicir cal era o nome que usaban os seus avós. Non sei se se me está seguindo. Que indica toda esta cosa? Pois, en principio, que antes comentaba el, que o comentaba Xorxo, que o patrimonio é memoria compartida, é memoria herdada tamén do pasado. Ás veces rompes esa transmisión da tradición, cando se rompen as tradicións, porque tamén fixo que gracia que comentases esta cosa, porque agora en certos ambientes europeos que teñen moi pouco que ver ca toponimia e máis ca orde pública e cos ministerios de gobernación, están vendo que as áreas metropolitanas de aluvión migratorio que non comparten folclore, nin patrimonio, nin tal, son moito máis conflictivas desde o punto de vista da delincuencia que as áreas onde hai tradición. E fíxome gracia porque que falases do folclore ou da tradición ou da conservación das tradicións como un factor de cohesión social, porque efectivamente hai unha nova visión, xa digo, isto ten que ver máis ca socioloxía que non ca toponimia, pero hai relación entre a conflictividade e a perda das raíces. Dito con unha frase de Hemingway, que non se refire a isto, pero parece que ten algo que ver. Quen ignora de quen é fillo, digo, quen non sabe de quen é fillo, a mínima de cambio revélase como un auténtico fillo de puta. El lío por outras cosas, pero tamén está referíndose a esta cuestión de quen carece de tradición e quen carece de arraigamento non forma parte da... Empecé polo de Valadares, unha palabra derivada do latín valum, que quere dicir muro. Fai referencia aos muros, seguramente os muros que separan, os valados que separan as propiedades rústicas, os valos. A propia palabra paladar é un colectivo de valo. De outros, esta é unha palabra de orixe latina, de maneira que o topónimo cantos anos pode ter, pois é probable que nacese na Alta Idade Media, antes do ano 1000 seguramente, pero non ha de ser tan antigo, por exemplo, como o nome de Vigo. Pero máis antigo que Vigo son, algúns dirán, empezo por Alcabre, porque Alcabre ten esa terminación bre, que non sei se é coñecida, pero mesmo, porque agora, desde hai 2 décadas máis ou menos, volve estar no paradigma científico europeo, volven estar os celtas no noroeste peninsular hispano, por decirlo así, porque non sei sabedes,
para a opinión común, xa desde o século XIX, todo o que era prehistórico en Galicia era celta. O equipo de fútbol chamase como se chama, pois tamén por esa convicción que estaba presente en todas as áreas de Galicia. No século XX, esta cuestión, xa desde finais do XIX, prácticamente no século XX, esta cuestión do celtismo de Galicia foi moi contestada por instancias académicas. A Escola de Filoloxía Española, fundada por don Marcelino Menéndez Pidal, que non sei se é sabido, ele naceu na Coruña e non lle facía ninguna gracia, digo, don Ramón Menéndez Pidal, Marcelino Menéndez Pidal. Ele naceu na Coruña e non sei se máis veces, pero en dous casos concretos da súa obra onde se refira que naceu na Coruña ponlle o adverbio accidentalmente. Non lle debía chistar moito. Bueno, pois, a Escola de Filoloxía que creou este señor de Filoloxía Española, así como admitía a presenza de celtas na prehistoria de outros territorios hispánicos, non se discutía que era a poboación celta a do territorio chamado Celtíbero e o norte de Burgos, en Soria, o territorio dos celtíberos, xente de cultura e lingua celta en territorio íbero. Pero en cambio para o noroeste, pois, todo eran pegas, non había, por exemplo, unha palabra que páramo, que é unha palabra común que xa escoitan os historiadores latinos ou romanos en Hispania, e dana como unha palabra típica de Hispania. Páramo é unha zona elevada e pouco productiva, pouco fértil, e consideran a celta. Os romanos dana por celta por os motivos. Bueno, pois, a Escola de Filoloxía Española aceptaba que a palabra páramo podía ser celta porque foi recollida por aí en territorio, porque tamén existía territorio celtibérico, os páramos estes de la Lora, la Bureba, por aí, onde aparecera petróleo en tempos de Franco, pois, son páramos tamén. Pero cambia, a propia palabra páramo en galego non, eso non pode ser celta porque ten P inicial. Non sei se sabedes esta famosa cousa do P. Cando se reconstruíu o celta antigo, o celta, cando se fala do celta antigo, o proto-celta, eso é unha reconstrucción, é un modelo teórico que se construe a partir das linguas celtas que se conservaron ata hoxe, o bretón e máis as linguas celtas das Illas Británicas, e ademais, o galo, que era a lingua celta que se falaba en Francia en tempos dos romanos. Entón, a partir de aí construíuse o que sería o proto-celta, o antepasado desas diferentes linguas. Non se tiveron en conta os celtas hispánicos, por eso estableceron o proto-celta como unha lingua que non podía ter P inicial, esa é unha especie de lei, pero unha lei deste modelo que eles inventaron, de maneira que unha palabra pode ter P inicial. Moitas palabras que temos en Galicia teñen toda a pinta de ser celtas, pero teñen P inicial. Pois eso, que antes era un impedimento para considerar as celtas, desde hai 20 anos, digo, é un argumento que leva a pensar que a poboación celta de Galicia está aquí desde moito tempo desde moito antes do que se pensaba. Na idea común que circula por aí, o que circulaba no paradigma oficial, cando chegaron aquí os celtas pois decíase, os indoeuropeos en xeral, chegaron en dúas ondas, no segundo milenio antes de Cristo, alrededor do ano 1600, por aí, eses ainda non eran celtas, eran proto-celtas ou pre-celtas, e logo viñeron os celtas auténticos do ano entre o 800 e os 600 antes de Cristo, no primeiro milenio antes de Cristo. Isto era o que viña defendendo a paleolingüística tradicional. Desde hai 20 anos, xa digo, porque apareceu unha ciencia que non contaban os lingüistas e os prehistoriadores, que é a xenética de poboación, é dicir, o estudo da xenética da xente. De momento estáse traballando únicamente con información proporcionada polos hospitais, pero o día que se teña información dos habitantes, dos códigos xenéticos dos habitantes, podense reconstruir mapas do pasado, mapas poboacionais, cousas asombrantes. Esta nova ciencia contradí o que se viña pensando e parece ser. Se alguén ten curiosidade, hai unha página en internet que se chama continuitas.org. Continuitas, porque estes científicos chamanlle o seu paradigma científico da prehistoria de Europa, chamanlle teoría da continuidade paleolítica. Eles din que as culturas europeas ocupan os seus territorios, salvo excepcións concretas que se coñece que son posteriores, ocupan os territorios onde están desde moitísimo antes do que se pensaba, probablemente desde o paleolítico.
10.000 anos antes de Cristo, 12.000 anos antes de Cristo. De maneira que os celtas non son señores que vivían nos Alpes e no segundo milenio viñeron cara ao occidente. Agora ofrécesenos unha nova visión onde se nos di Mario Linné, que é quen propón esta idea, chámalle celtas os poboadores da costa atlántica no Mesolítico, 5.000, 6.000 antes de Cristo. E eses povos que vivían na costa atlántica aproximadamente no 2000 antes de Cristo, por aí empezaron, tiveron unha época, por decirlo así, de esplendor, e empezaron a extender os seus modelos cara ao continente. É dicir, a dirección é ao contrario do que se tiña supoñendo tradicionalmente. E destes povos que teñen en común, pois teñen tipo de cerámica campaniforme, o megalitismo, é dicir, as mamas, porque un dos problemas que tiña a teoría tradicional é que os celtas de Bretaña, admíteselle que eran eles os que construíron os dolmens en Bretaña. Pero para os celtas de Galicia había un problema cronolóxico, porque se cando chegaron aquí os celtas foi no 1000 e pico, como é probable que os dolmens sexan do ano 4500 ou 5000 antes de Cristo? Isto admítese hoxe, pero nos anos 80, cando empezou a aplicarselle o carbono 14 para determinar a antigüidade que tiñan os dolmens galegos, empezouse polo famoso dolmen de Lombate. Tiveron que someter as pedras do dolmen de Lombate 8 veces o carbono 14, porque das 7 primeiras probas os resultados que lles daban eran de máis de 4.000 anos de antigüidade. Eso contradicíase ca teoría que eles tiñen acerca da nosa prehistoria e preferían dubidar do procedimento, é dicir, do carbono 14, antes que da súa teoría, porque con frecuencia é así, cando alguén está convencido dunha cousa. Hoxe en día, por exemplo, a visión que hai da prehistoria de Europa, nas universidades e por aí, se non cambiou xa antes, é porque hai xente que se dedica a eso, son especialistas en explicar eso. Como van decir todo isto era un invento? Entón, pero xa digo, está cambiando a visión da idea que se tiña da prehistoria lingüística, e entón o que se pensaba que aquí eran cousas que non está claro se eran celtismos ou non eran, pois claro que son, pero celtismos tan antigos que non teñen aínda as características do que logo vai ser o protocelta que dá lugar ao celta da Galia e máis das Illas Británicas. Todo isto, bueno, xa deixo isto que se alguén ten curiosidade pode consultar esa página que se chama continistas.org, onde hai textos sobre estas cuestións en diferentes linguas, en francés, en inglés, en portugués, en galego, e hai algún tamén, e xa digo, está cambiando o catedrático de indoeuropeo da Universidade de Salamanca, Francisco Villar Liébana, que era algo así como o pater do indoeuropeísmo español, do indoeuropeísmo ortodoxo, é dicir, da visión tradicional que se tiña. En canto se xubilou de Salamanca, empezou a cambiar de opinións. Hoxe en día é un colaborador asiduo na revista de Mario Linné, de Quaderni de Semántica, se chamase a revista deste italiano que está poñendo toda a prehistoria lingüística de Europa. E xa digo, son poucos os paleolingüistas, xente especializada en linguas antigas, que non estea nestes anos, estea abandonando as visións tradicionais e optando por esta nova cousa. Logo se ven o caso que teño de máis, pero tampouco. Por todo isto viña conto de Alcabre, porque Alcabre é o único topónimo vigués que ten ese elemento bre, que isto mesmo por os máis contrarios ao celtismo prehistórico de Galicia, incluído don Ramón Menéndez Pidal, que ten un estudo sobre os topónimos galegos en bre, non podía deixar de recoñecer que ese bre é unha forma céltica de unha palabra preindoeuropea que pode significar tanto montaña ou elevación como castro. É a mesma palabra que en alemán deu por unha banda Berg en alemán é monte, e por outro lado Burg, que é cidade, e que os topónimos que teñen esa terminación bre en Galicia normalmente son castros, é dicir, que significa este bre, probablemente castro, e esa terminación bre coincide con outro elemento que ninguén discute, que é un nome dos celtas, que é Briga. Por decirlo así, Bre é a forma máis arcaizante de ese Briga, que ninguén dubida, as cidades ocupadas por celtas en Hispania, e tamén outros
lugares chamábanse Segóbriga, Conímbriga, tiña esa terminación briga, Miróbriga. Os habitantes de Ciudad Rodrigo chamanse mirobrigenses, que era Miróbriga. Bueno, pois ese briga témolo en unha forma ainda máis antiga que briga, neses topónimos galegos que terminan en bre, cerca de un centenar só. O de Alcabre tende anómalo que a vocal previa é unha alcabre, cando case todos os demais son formados a partir de un primeiro elemento masculino, de maneira que é obre. O máis coñecido é Castro, o máis coñecido, o máis transparente é, porque é redundante, é o Monte Castrove de Pontevedra, que é unha redundancia, porque se é Castrobre, se xa era bre, se bre xa era Castro, como é Castrobre? Pois o Castro, isto debeu ser que o bre xa non era transparente para os falantes, porque este é un procedimento habitual. Cando unha palabra, todos os topónimos no primeiro momento que se aplican a un lugar son transparentes, a xente entende o que significan, salvo os que derivan dun nome persoal, claro, pero ainda así sabe que significa de fulano. É dicir, que cando se lle impón un nome non se lle poñen palabras escuras, senón son palabras transparentes, pero co tempo deixan de identificarse. Cando entón, ás veces encádeselle outra palabra que si a xente coñece. Cando os romanos chegan á península ibérica, no sur, na Bética, hai dous ríos importantes. A Bética é a zona máis romanizada da península. Galicia foi romanizada desde a Bética, e explícase que esa é unha das razóns polas que a lingua galega é máis conservadora respecto do latín que outras. Galicia pertencía á provincia tarraconense, pero en cambio os militares romanos chegaron desde o sur dunha zona que estaba máis latinizada, entón chegou, por decirlo así, un latín máis culto, ainda que en realidade quen impuxo o latín, xa como aquí, nas partes do imperio, non foron tanto os soldados como o cristianismo, porque foi a liturgia cristiana a que latinizou a xente. Decía o de Alcabre, de Castrove. Decía que na Bética había dous ríos importantes, o Betis, que é o río que dá nome ao territorio, a Bética é o que chaman o Xigo de Alquilir, co nome árabe, e ademais estaba o Guadiana, que se chamaba en tempos dos romanos, chamábase o río Ana, o río Anas, e da noticia del Ana. En árabe río dice Guadi, entón como a palabra Ana, que significaba río, deixara de ser unha palabra que se entendía, pois chamanlle Guadi Ana, é dicir, río. E hoxe, cando decimos río Guadiana, estamos dicindo río, en tres linguas distintas, porque se foi perdendo tal, e eu ás veces fago chiste de que a mellor dentro de 300 anos o Guadiana chamarase Ríos Guadianas River, ou calquera cosa así.